Cen láminas de Doroteo Arnaiz engrosan os fondos do Museo do Gravado de Artes. As obras pasan a formar parte dunha nova mostra que se pode ver no centro. O Museo do Gravado de Artes conta cun gran fondo artístico que este sábado viuse incrementado. Cen láminas do artista Doroteo Arnaiz engrosan o número de obras que conta o centro museístico. A doazón deuse a coñecer o sábado durante a inauguración da nova mostra que se pode ver no museo das láminas do artista madrileño afincado na Coruña. Agradecerles a ustedes lo primero, como se merecen las autoridades. Y al público, que me ha sorprendido, en cierto modo, porque no es habitual encontrarse en los museos por el campo. Pero hoy en el campo me encuentro al público de los museos. O sea que les agradezco a todos mucho el estar aquí hoy, porque la sorpresa que tuve el primer día que vine al museo se repite, pero se amplía. No me esperaba tanto público y, sobre todo, aficionado al grabado. O museo xa tiña unha dúcia de obras de Arnaiz que creara para ilustrar a rimas de Adolfo Bécquer. Agora engádense 100 láminas feitas no 1978 para 100 sonetos de amor de Pablo Neruda e 16 traballos realizados este ano para o Wakado xaponés Dogen. Obras que destacou o director do museo, Xoán Pastor. Foron moitas exposicións celebradas en cidades como Nova York, Milán, Ámsterdam, Liexa, Porto, Tokio, Lisboa, Lyon, Montreuil, Brest, A Coruña, Compostela, Barcelona e hoxe aquí no Museo do Gravado de Artes. Mas tamén estivo presente en mostras colectivas dende o ano 1955. Obras dun autor que deixou a súa pegada polos museos máis importantes a nivel internacional. Pretende superar o pop arte e o puro realismo para centrarse no significado, na síntese, na crítica por medio da ironía e a reflexión. Logo, o influxo da filosofía zen, cara a fins dos anos 70, cando ilustra a poesía de Bécquer e a poesía de Neruda para chegar máis tarde, neste ano 2024, ás estampas que ilustran os waka do mestre xaponés Dogen. O vicepresidente da Fundación Museo do Gravado, Javier Espósito, agradeceu a doazón das obras ao artista Doroteo Arnaiz e afirmou que se segue a traballar para que o museo siga sendo un referente. Con un orgullo tremendo polo que hacemos. Decía yo en el patronato que no hay museo en Galicia que exporte tantas obras como nosotros, ninguno. Y eso es digno de tener en cuenta. Exportamos hasta Asia, ahora vamos a Pekín y a Shanghái. Es que hemos abierto ese campo que nunca habíamos abierto. A Alemania en julio y de Alemania a Budapest, Viena y Praga. Creo que este mérito que tiene esta casa es inigualable. A esta inauguración tamén asistiu o director territorial da Consellería de Cultura, Severino Álvarez, quen destacou o traballo que se está a facer dende o Museo do Gravado e a súa importancia a nivel autonómico e máis alá das fronteiras. Un museo que fai máis internacional, se me permite, a obra dun home internacional con máis de 30 exposicións, como relataban ao principio, por os grandes centros culturais do mundo, París, Madrid, Milán, Ámsterdam, Nova York, Washington, etcétera, unha persona que participou en máis de 30 exposicións, unha persona que recibiu numerosísimos premios, un artista internacional, máis internacional ainda se cabe, con esta exposición no Museo de Ribeira. Coñecer o esforzo que desde a Fundación e desde o Museo se está a facer desde un concello como Ribeira, que ten unha influencia tamén na súa bisbarra. Pola súa banda, o tenente de alcalde de Ribeira, Vicente Mariño, afirmou que o Museo de Artes xoga un papel fundamental. Non solamente en divulgar esta técnica, sino tamén a formar a personas en este arte de impresión. La obra de Doroteo llega a este museo con unha combinación de grabado contemporáneo e poesía. Un estilo caracterizado por volúmenes geométricos y también con un fuerte dominio de la figura humana y de la naturaleza. Unidos todos ellos a las rimas de Bécquer, 100 sonetos de amor de Pablo Neruda y una selección de 16 waka del poeta japonés, que no voy a decir el nombre porque me voy a equivocar, traducidos al francés por Yocorino. Una nueva exposición
de gran magnitud para a comarca del Barbanza. Que na súa inauguración contou tamén coa presenza de membros da Corporación de Ribeira, dos gobernos municipais de Boiro e Porto do Son e de persoeiros destacados na comarca.